un pouquiño, vale. Vou vos explicar un pouquiño pois en que consiste isto de Laboratorio Mutantes, aínda que seguro que, bueno, moitas veces xa o coñecedes un pouco, non, e tamén para a xente que despois pois caia nas redes e que o poida ver e situarse, pois un pouco contextualizar. Laboratorio Mutantes é unha iniciativa que está cofinanciada pola ONG Axuda en Acción e pola Unión Europea no marco dos proxectos One Planet for All. Tiñan así como a grandes trazos o obxectivo de fomentar a participación das persoas mozas de entre 18 e 35 anos na loita contra o cambio climático. Nos aquí vimos como unha oportunidade, de algún xeito, esta convocatoria para non ser unha oportunidade pois de seguir con un proxecto que empezaran as miñas compas Araceli e Tania pois no ano 2019, que foron as xornadas rural mutantes, xornadas de innovación no rural, e foron unhas xornadas pois nas que se reuniron proxectos de innovación rural e nas que se presentaban iniciativas pois dende diferentes marcos e dende diferentes disciplinas. A idea era como un pouco desestigmatizar a idea que hai do rural, rachar con un montón de mitos que hai sobre o rural, sobre que nestes territorios pois non hai oportunidades, pois a vida pois moitas veces é como moi monótona e ao final que se queres vir a vivir ao rural só vas a poder vivir da gandeiría ou da agricultura. En realidade, pois no rural pasan moitas cousas, no rural agroman moitos proxectos cargados de innovación e tamén moitas veces teñen como ese nexo común que fomentan pois estilos de vida máis sostibles, máis sustentables, etc. Entonces, esas xornadas tiveron como moi boa acollida e deixaron como un pouso, de algún xeito, pois a xente quería seguir participando de Mutantes, quería tecer redes con Mutantes e nós tamén queríamos continuar co proxecto e de algún xeito como intentar crear como unha filosofía, aínda que xa está creada, non? A filosofía de poñer a vida no centro, de defender os territorios rurais e modelos de vida como máis sostibles, de poñer o foco en proxectos que están como na periferia normalmente, non? Entonces queríamos facer eso, continuar eso e mutando constantemente, creando como novas alternativas e creando como novas propostas, non? E de aí pois naceu un pouco esta proposta de hoxe, esta proposta destos meses, Laboratorio Mutante, que se vai a levar a cabo pois durante os próximos 6 meses e que ten sobre todo como 3 patiñas. Unha delas serían os webinarios, que estrenamos hoxe, outra delas son as xornadas presenciais, que vai haber 2 en territorios de montaña, Manzaneda e na Serra do Courel, que xa podedes estar atentas tamén para inscribiros, e despois pois a campaña que estamos facendo en redes, que se chama Ser Mutante, e na que pois vamos facendo diferentes publicacións a través de diferentes seccións. Vale, e nada, eso, comezamos con este webinario que se chama Educación Mutante para unha vida vivible, porque queríamos como conversar, poñer no centro, visibilizar e como crear espacios para amosar pois proxectos que poñen a vida no centro, non? Porque xa sabedes que ao final pois a educación a veces é como un caixón de xastre no que van como meténdose e cohabitando diferentes disciplinas, diferentes teorías, diferentes paradigmas que moitas veces incluso son como completamente antagónicos, non? E tamén hai xerarquías na educación, parece que o paraugas e todo o que está dentro do marco da educación formal, pois é o que se legitimizou, non? Pero se poñemos o foco no que deixa fora, a educación formal, pois dámonos conta de que realmente a maior parte dos saberes, aprendizaxes importantes, que son as que emanan dos territorios, das saberes locais, das comunidades, quedan fora, non? Entonces, para nós é como importante crear estos espazos, porque xa son espazos políticos en sí, non? E por eso, pois estamos aquí con estas 3 compas hoxe, con Carmen, con Angie e con David, que nos van a presentar os seus proxectos. A idea é que elas teñan un espazo como para presentalo e despois crear diálogo entre nós, que vos animedes a participar, a facer as vosas aportacións, a todas as vosas dúbidas, pois intentar tamén aquí pois volcalas. E nada, que
que esperamos que vos guste, que vos aporte moito e que daqui se poidan incluso pois, tecer algúns lazos, se é posible, que ao final é o que cambia o mundo, non? Facer lazos e facer este tecido. Y bueno, nada, o sea, para que si queredes participar simplemente sabedes que hai como opción de levantar a man aí en Zoom, non sei se a coñecedes todas, pero para non ser así como a forma que nos vai a facilitar a comunicación, entonces pois unha vez que elas rematen de facer a presentación, damos pé ao coloquio e as persoas que irades participar pois vades levantando as vosas mans, vale? Entonces, nada, xa eu non vou a presentar as compas porque se van a facer elas e os seus proxectos, pero bueno, eso que son maravillosos e moi necesarios os tres, así que nada, vamos a empezar con Carme, de Nenea, que nos vai aí a contar. Bueno, eu pedinlles tamén que trouxeran un obxecto para facer a súa presentación asociado pois ao proxecto e demais, un pouco para, bueno, como algo simbólico e para que nos vamos a simboloxía. Non sei se Carmen ti ao final o puideche traer. Vale, perfecto. Vale, pois Carmen, benvida. Ola a todas e a todos, escoitadesme? Sí? Vale. Pois, como dicía Paula, chamome Carmen e pertenzo ao proxecto de educación na natureza Nenea, Medrar Creando. O obxecto que nos pediron para traer, bueno, estive pensando que levar e creí que este que ves aquí, non sei se pode ser, bueno, era un dos máis representativos, é un pau. O bosque non o podía traer, entón, pois un anaquiño de bosque. Creo que é moi significativo para a Nenea porque é un dos elementos que as crianzas usan a diario para xogar no bosque. Convírtese en todo o que desexa a súa imaginación. Pode ser unha boneca, un coche, un cepillo, unha espada, cada un o que quere. Para min, persoalmente, amosa o interese das crianzas e o interese natural que teñen polo mundo natural, do que moitos adultos moitas veces os intentan afastar. Tamén representa a maxia e a importancia das pequenas cousas, desas que son importantes, e tamén a posibilidade de transformar algo real coas súas mans. E tamén, algo moi interesante, é que representa a liberdade de que non precisamos mercar nada para xogar. Representa o triunfo do xogo por riba do xoguete, polo tanto, o non materialismo. Non sei se, Paula, queres que siga presentando o proxecto ou dou turno a David para que se presente persoalmente? Si, se queres, sigue ti xa presentando e despois xa cada unha no seu momento. Vale. Así xa A ver se me fan aquí anfitriona. Que comparto pantalla. Vale, se queredes, bueno, perdón, seguro que xa todas controlades isto, pero se queredes poñela como vista do afarante para poder ver mellor a súa presentación, pois hai aquí a de, bueno, supoño que se alguén non sabe que pregunte polo chat e lle damos as indicacións, pero seguro que xa todas sabedes desta opción. Paso por aquí. Podedes vela? Vémola, Carme. Aí vai. Bueno, como decía, Nenea Medrar Creando, aparte de ser un proxecto de educación na natureza, estamos configuradas como unha asociación educativa sen ánimo de lucro, que naceu no 2015 en San Xoán do Alto, en Lugo. Somos 3 acompañantes fixas, unha ratio de 8:1, traballamos en grupo heteroxéneo con un máximo de 25 nenos e nenas, e con crianzas de entre 3 e 6 anos. Considerámonos un espacio vivencial e de aprendizaxe non institucional no que os nenos e nenas e persoas de diferentes idades e intereses atopan outra forma de facer, de pensar e aprender. No noso día a día mantemos un contacto diario e permanente coa natureza e hai un 1% de posibilidades de que entremos no noso refuxio por inclemencias meteorolóxicas ou para realizar algunha proposta en concreto. Bueno, en Nenea intentamos crear unha tribo, eso é o que intentamos a diario, porque creemos que para educar se necesitan de todos os axentes, non? Isto facémolo a través dunha relación cercana coas familias, mantendo unha comunicación diaria e tamén abrindo diferentes canles de participación dentro de Nenea. Por exemplo, un deles son as comisións de traballo na que diferentes familias participan naquelas áreas de interese
que eles consideran que lles parecen importantes ou que se lles dan ben. Hai familias que están na comisión de horta, outras que están no mantemento do espazo, outras que nos axudan a ter limpo e conservado o espazo interior de Nenea. Tamén pertencemos á Federación de Escolas da Natureza EFNA e temos lazos con diferentes proxectos e universidades. Nos, por a mañá, ofrecemos unha actividade diaria cos nenos e nenas de 3 a 6 anos, de 9 a 15. Tamén facemos charlas, cursos e formacións, tanto pola semana como os fines de semana. Obradoiros, charlas e actividades para familias. Campamento de verán e grupo de xogo en horario de tarde. Estas dúas cousas que vos acabo de dicir teñen un fin determinado e é que queremos dar a oportunidade para que todos os nenos e nenas de outras escolas teñan a oportunidade de vivir experiencias de xogo na natureza, ao aire libre. Bueno, os nosos pilares fundamentales de Nenea, en primeiro lugar, situamos o xogo como actividade importante e a principal do día. Se nos tiveramos que quedar con algo de Nenea, sería o xogo. O acompañamento respetuoso, cal definimos como o proceso de respetar os procesos de vida de cada neno e de cada nena, considerándoos como seres integrais e completos. Tamén a arte, concibida como creación, nun ambiente de confianza onde non se busca ningún resultado concreto nin se xulga. Por arte entendemos a música, o xogo de pintar, xogo sociodramático, etc. A natureza, que é a segunda casa que habitamos e tamén o espacio de referencia de xogo para o noso día a día e para o aprendizaxe, e tamén os cuidados compartidos. Poñemos a vida no centro, entón poñemos o acento no benestar con un mesmo e tamén cos demais e coa contorna que habitamos, para erradicar os estereotipos de xénero e tamén previr a violencia. O amor polo mundo natural. Bueno, a biofilia. Nacemos con un vínculo innato coa natureza e se nos afastamos dela xorden diferentes patoloxías, de hiperactividade, estrés, dor de cabeza, depresión, etc. Estar na natureza fainos sentir máis conectados coa nosa realidade, apórtanos saúde, seguridade, benestar e calma. Ademais de entender de cerca o ciclo da vida e as sucesións ou as estacións. O clima e as previsións meteorolóxicas configuran o noso día a día en Nenea porque forman parte das decisións que tomamos sobre o que imos facer. Que roupa precisamos, se necesitamos entrar no refuxio porque hai algún tipo de alerta. Digamos que estar na natureza nos fai sentir cos pés na terra e atopar o noso lugar sen categorizar, é dicir, todos somos igual de importantes, todos e todas, e temos unha función no ecosistema. Os animais non humanos e as plantas sábeno e teñeno moi claro. Quizáis os seres humanos nos esquecimos e perdimos un pouco o rumbo. Coidamos o que amamos e amamos o que coñecemos. É dicir, a actitude que nos temos no medio, como adultos agora e como nenos e nenas, ben dada pola maneira na que nos relacionamos con el. E nos de Nenea nos relacionamos desde un lugar moi respetuoso. O encontro co eu. Proporcionamos todo o tempo que necesitan os nenos e nenas para xogar, para aburrirse, para estar sós ou en compañía, para atoparse e coñecerse a elas mesmas e os seus límites, para coidar e tamén ser coidado, en definitiva, para poder facer cada un o que necesita e poder vivir no aquí e no agora, neste mundo tan acelerado no que vivimos. A cultura, a tradición e o medio rural, bueno, nós estamos ao pé do Camiño de Santiago, o camiño primitivo, a miúdo se acercan peregrinos a falar connosco e a preguntarnos que facedes no bosque. A nosa veciña e a boa Chelo tamén que vive frente de nós, que ven a cotío falar con nós. Digamos que é o enlace que nos une interxeracionalmente e tamén nos agasalla con arroz e con caldo. Moi rico, por certo. Aquí nesta foto que vedes, saímos a ver as cigoñas no campo de millo recén cortado, preguntámonos por que non podemos pisar a erva que acaban de plantar, porque esa erva non a podemos pisar porque para as vacas onde están as vacas. Diferentes cuestións que nos imos facendo cada día na nosa contorna, non? Poñemos tamén a nosa lingua, o galego, nun lugar importante do proxecto porque nos damos conta de que cada vez menos crianzas falan galego, se comunican nesta lingua nosa. Nos, por a nosa parte, queremos que siga viva porque é a nosa seña de identidade, é algo que nos enriquece. O mesmo sucede coa música tradicional ou a oralidade tamén nos contos, entre outras. A nosa vida cotiá. Bueno, dentro do noso día a día, ademais do xogo, conviven outro tipo de obradoiros, como horta, cociña, música, creación, ciencia, matemáticas, etc.
nos cales imos aprendendo a través da nosa experiencia, do noso facer. De vez en cando tamén nos acompaña Duna, que é a nosa coeducadora canina, que une o animal non humano co mundo animal humano. E por último, bueno, para rematar con esta parte, gustaríame deixar esta frase que me parece imprescindible e que creo que nos define tamén como proxecto, que di: libres son quenes crean, non quenes copian, e libres son quenes pensan, non quenes obedecen. Ensinar a duplicar. E así remato con esta parte. Si tedes algunha pregunta, escoito vos. Ou, espera, non sei, a ver. Vale. Que non vos veía todas. Nada, senón, se queredes, como agora seguimos presentando e despois pois facemos ao final como ese coloquio, vades pensando nas preguntas ou nos aportes que queirades facer. E agora creo que iba a seguir Angie, non? Entón, pois nada, Angie. Vale, compis. Pues nada, en primer lugar agradeceros por abrir este espacio para mí, para mi proyecto y de cierta forma también para las causas, ¿no? que me traen. Agradecer a Tania, a Paula, a Araceli la acogida y el cuidado, ¿no? El objeto que traje, sí que tengo objetos, pero también estoy pensando, ahora estaba cayendo en cuenta como que en vez de objetos, ahora mismo me están acompañando personas que son muy importantes para mí, ¿no? De mi colectivo Resistencia Interrayea y del colectivo transfeminista boyero del Baixo Miño, Disidia, ¿no? Y eso para mí es súper importante y súper bonito, ¿no? Esa forma de acompañar más allá de algo material. Pero aprovecho igualmente, muestro los objetos. Uno de ellos no lo tengo conmigo porque lo presté, entonces voy a pasar el enlace por aquí para que sepáis lo que es mi primer libro que leí sobre el tema de colonialidad, de colonial, y bueno, si alguna vez lo queréis comprar, se llama Devolvernos el oro. Siempre hablo mucho de él y está hecho por un colectivo que se llama Colectivo Ayu, colectivo migra racializado que lleva un tiempo en Madrid. Y bueno, un libro muy activista y con unos pensamientos muy potentes ahí escritos, ¿no? Luego también tengo otro que se llama No existe sexo sin racialización, que este también lo tengo aquí. Muy interesante para plantearnos todo el tema de racismo, género, colonialidad, todo eso. Ser mujer negra en España, de Desiree Vela, que está seguro que os suena mucho más. Desiree Vela es una persona súper potente e importante en todo el movimiento antirracista. Y este que lo leí hace poco, que se llama Descentralizar la mirada para ampliar la visión, reflexiones en torno a los movimientos sociales desde una perspectiva feminista y antirracista, de Florencia Brizuela González y Uriel López Martínez. Este se basa más, está como más en el territorio de Cataluña, ¿no? Pero es un libro muy potente y muy fácil de leer. Bueno, después de todo esto, que con esto también quiero traer un poco esas creaciones que están surgiendo, ¿no? La ausencia de creaciones que suele haber en las librerías de libros con estos contenidos, de libros de gente migra y o racializada. Paso a presentar un poco mi proyecto, así como os dije, no traigo presentación porque también quería que fuese algo lo más breve posible para ajustarnos a los tiempos, pero también una forma un poco más dialógica, ¿no? Entonces, quien me conoce ya desde hace un tiempo, como Tania y Nuria, sabe que después de hacer la carrera de educación social, aterricé un poco en el movimiento antirracista, ¿no? Como una necesidad propia de dar nombre a las situaciones que vivía o que ocurrían en mi entorno, en mi vida, que esas cosas que estuvieron pasando, ¿no? Fue entonces cuando me di cuenta de que las formas en las que aprendí ciertas realidades, no solamente en la carrera, sino desde que nací, estaban tergiversadas, opacadas por ciertas estructuras de poder
sociales, económicas, culturales, que tenían una base más allá de lo que se solía señalar, ¿no? Pasé por una etapa de rechazo absoluto de mi profesión bueno, de todo lo que ello conlleva, de lo que había aprendido, de lo que había compartido y también de las expectativas que tenía yo en mí misma como profesional, ¿no? Me intenté desvincular y esa desvinculación hizo que me vinculase muchísimo más en el activismo, en el activismo antirracista en este territorio que es Santiago de Compostela. Fue cuando más o menos empecé de forma consciente, aunque sí ya llevaba un tiempo, ese proceso como de interno de colonización, ¿no? Que luego ya más adelante hablaré sobre lo que significa. Unos 2 o 3 años más tarde, cuando ya estaba metida y sigo metida hasta las cejas en ese movimiento terremoto que hemos ido produciendo en Galicia con nuestro colectivo Resistencia en Terrallea, y gracias a pequeños movimientos y terremotos que nos preceden en lugares como Abya Yala significa América Latina, Cataluña, Madrid. Entonces me reconcilié de cierta forma con la educación social, ¿no? Y fue cuando me decidí como incidir en lo que tiene que ver con el co-crear, el desaprender en esto que en realidad tiene una estructura muy colonial, pero cómo buscar la otra parte, ¿no? Y cómo trabajar desde ese otro lado. Esto es algo que todavía no ha llegado de forma directa a lo que es la profesión de la educación social, y es normal porque las carreras de lo social y las carreras en general en el Estado español están conformadas principalmente por personas blancas y autóctonas y se imparten en espacios y estructuras hegemónicas, ¿no? Por lo tanto, no se ha sentido, no se ha reivindicado hasta el momento la necesidad de visibilizar esas realidades que nos atraviesan, ¿no? Que atraviesan esta estructura de poder que ha sido instaurada, como decimos, desde el movimiento decolonial, desde 1492. Y por lo tanto, eso hace que se siga reproduciendo esas estructuras en lo profesional y también en lo personal, ¿no? Y así, espero haberme explicado bien, es como nace este proyecto que tengo que se llama Eduso Antirracista, que es algo muy chiquitito, algo muy propio y un poco también de esa parte de darle como un sentido a la carrera y a lo que hago, ¿no? A la profesión en sí. Una forma de deshacer desde la práctica decolonial y desde lo colectivo y también desde el incomodarnos, ¿no? Y hasta aquí todo. Luego os cuento más, ¿vale? Vale, moi ben. Grazas, Angie. Pois, se queres darlle tixa, David. Vale, vou. Bueno, igual que Angie, moitísimas gracias por estar aquí, o sea, quero decir, por permitirme estar aquí, por esta oportunidade, porque primeiro veño con moitas ganas de escoitar e por eso tamén me gusta ser o último tamén, porque podo dedicar aí un tempiño tamén a escoitar antes de poñerme a pensar en que o que teño que decir eu, e segundo porque pois do que veño a falar non é simplemente unha cuestión miña, sino que principalmente é unha cuestión de comunidade, non? E o feito de que esteu aquí hoxe falando deso é porque teño un pé en dous, digamos, entornos que son relevantes para o que facemos, que son, por unha parte, a educación formal e por outra parte o movimento asociativo ou, digamos, o asociacionismo en sí mismo, non? E ben, como obxeto, costome bastante porque pásame o mismo que a Angeli un pouco, que é unha cuestión moi de persoas, realmente, non? E que tampouco hai tanto material que sexa relevante ou que sexa importante para todo o mundo, así que trouxen algo bastante anecdótico, pero que penso que un pouco de simbolismo tamén pode traer, que é un pau sí, un pau tamén, igual que Carmen, os paus van ser cousa importante, non? Ben, a cuestión é que o atopei en unha visita a unha das compañeiras que forman parte da comunidade, bueno, unha das asociacións, que son a Asociación As Espijadoras, e visitando as atopeino, dando unha volta por aí, gustoume moito, leveino porque me pareceu estéticamente moi interesante, sinto que non poidades velo en todo o seu esplendor, e collino e utilicei non fai nada o domingo pasado noutra visita a
a outro colectivo que tamén forma parte da comunidade, que é o Tempo da Aldea na andaina contra o despoboamento que fixeron. Entón, pareceume importante, ao mellor, falar desta anécdota de como facer esta comunidade sirve para facer sinerxias e levar cousas importantes, afectivamente relevantes ou incluso simplemente estéticamente interesantes dun sitio a outro e tecer relacións, non? Levar cousas dun sitio a outro. Entón, un pouco para falar do proxecto, cando falaba de que estaba eu en 2 pilares, é un pouco porque son a vos aquí hoxe, eu do que veño a falar é da creo que vou compartir pantalla agora un pouquiño. Aí va. Da comunidade de accións e saberes arredor do rural, que ven sendo, e vou intentar non poñerme demasiado abstracto con isto. Ben, Comunidade de accións e saberes arredor do rural é unha iniciativa que intenta poñer en contacto persoas que están na educación formal, comezando pola universidade, porque é onde estou eu como educador, basicamente, e é polo tanto o que me sirveu para vinculalo, con accións, colectivos presentes no medio rural e que están construindo alternativas de sustentabilidade. Por que un pouco eso? Bueno, pois porque como viñamos falando tamén, xa Paula na introducción falou de determinadas, digamos, periferias ás que se empuxa o medio rural, e iso ten que ver tamén un pouco con como engrana a educación formal, que é esta na que estamos, co sistema productivo, non? Un pouco e como isto se relaciona digamos, ca crise ecosocial na que estamos metidas, non? Entón, estamos nun punto no cal o noso sistema productivo e de forma de vivir nos empuxou hacia unha crise ecosocial e neso ten moito que ver como conformamos os saberes, non? Xa estabades dicindo que en realidade a gran maioría do saber está fora do que podemos chamar as institucións de coñecemento, que son a educación formal e a ciencia, non? Con mayúsculas. E no sentido que decía Angeli tamén, son institucións moi hexemónicas, moi homoxeneizadas e con unha cuestión de relevancia xerárquica moi importante. Entón, cal é a cuestión? Que desde unha orde capitalista, patriarcal, colonial, por decirlo de alguma forma, ainda que sexan demasiadas palabras para xuntar, pero ben, se organizan esas formas de facer e esas formas de coñecer. Entón, esas formas de facer e de coñecer deixan fora un montón de cousas interesantes que se están facendo. E pretender solucionar, digamos, construir sustentabilidade desde o mismo paradigma de coñecemento e desde o mismo paradigma productivo non ten moito sentido, polo simple cuestión de que non podemos, basicamente, seguir na mesma dinámica de construcción. Entón, cal é a cuestión aquí da educación, non? A que ven un pouco isto? Pois que a educación nos está formando ou mira nesa dirección totalmente hexemónica, totalmente productivista e crematista. E pese a que intenta, digamos, facer determinadas estéticas de construir sustentabilidade, etc., non é posible se non hai unha deconstrucción potente, porque ten determinados pilares, como é a cuestión productivista, como é a cuestión competitiva, que irremediablemente son crematísticos e son autodestructivos. Entonces, cal é a idea? Crear brecha, non? No sistema educativo formal. Crear unha brecha no sistema educativo formal a través de promover que se relacione en unhas prácticas educativas concretas das que vou falar, que é a aprendizaxe e servizo, con outra xente que sí está construindo, digamos, alternativas de sustentabilidade dende a base. A cuestión é deixar de pensar unha educación, bueno, non deixar de pensar, pero sendo conscientes de que o sistema educativo formal se articula de arriba a baixo e desde unhas exixencias productivistas e moi hexemónicas, tentar construir unha educación, unhas prácticas educativas en relación con outros axentes, nas cales eses outros axentes traian, digamos, as súas formas de construir sustentabilidade, as súas formas de pensar unha vida vivible, por decirlo de alguma forma tamén, non? Entón, como se fai? Ben, pois desde o campo no que nos atopamos a idea da aprendizaxe e servizo, que non é máis que tentar facer que unha práctica educativa formal, que un curso formal, sexa da etapa que sexa, se relacione ou ocurra nunha práctica real de
implicación nunha contribución comunitaria ou ecolóxica. Isto é, o alumnado participa en un proxecto relevante socialmente e non só é importante o que aprende, sino que é importante sacar adiante ese proxecto. E isto permite, basicamente, crear distorsións no sistema educativo formal, porque a cuestión é que, digamos, é a que máis necesita reparación. Podemos, e é moi interesante, e é necesario crear alternativas fora, pero de alguna forma hai que abrir brecha porque o sistema educativo formal está transmitindo constantemente a xente, entón, de alguna forma hai que rompelo. Vale, volvendo un pouco á terra, digamos, en arredor do rural o que é importante é que somos unha comunidade, no sentido de que o máis importante é crear relacións para que esas, digamos, prácticas disruptivas sexan posibles, non? Para que eu, como docente, poida falar con unha asociación como as Espigadoras ou Tempo da Aldea para pensar, vale, como poden o alumnado ao que estou servindo participar con vos e axudarvos e ao mesmo tempo aprender cousas relevantes para o que é o seu futuro, non? E para poder pensar tamén o seu futuro no medio rural, porque habitualmente as formas de futuro profesional que se visibilizan son de un modo de vida urbano, productivista e, digamos, crematista tamén. E para empregos que agora mismo ni siquiera é honesto facelo, porque están cambiando moi rápido e a educación formal que ven de arriba a baixo, non? Desde a administración e en plan aplicamos, é unha educación que mira ao pasado, no sentido de, hasta agora funcionounos isto, pero é que necesitamos ver que é necesario que a xente aprenda para solucionar esos problemas, non? Entón, aí esas relacións axúdannos nesto. Aí é o segundo tema que é importante, que é que vincular as accións cos saberes, non? Entender que non é unha cuestión de aprender porque sí e aprender para habilitarnos para poder ter determinados títulos, etc., senón que aprendemos porque a realidade nos empuxa a aprender e nos crea cousas interesantes, ou aprendemos e desaprendemos tamén, para conseguir facer cousas que resultan relevantes para nós ou para comunidades nas que nos involucramos, non? E entón, por aí, levar as dúas cousas xuntas e cada no concepto de praxe é importante. E arredor do rural tamén, pois considerando como as prácticas digamos, económicas no sentido de xestión dos recursos e de vida do medio rural, teñen moitas veces, non sempre, unha cuestión máis pegada á sustentabilidade e que, sobre todo, moitos colectivos de base que están intentando, pensar en como lidiar ca crise ecosocial, actúan no medio rural e, polo tanto, é aí onde, digamos, a xente que se está formando pode ver, ao mellor, perspectivas de futuro, non? Ben, queríamos ensinar aquí así un pouco isto. Esta é a web na que nos intentamos visibilizar como comunidade e tamén as cousas que imos facendo, non? Separando en accións, que son os diferentes proxectos que hai, como pode ser este primeiro, que é o comunidades no seu territorio, no cal se vincula a cultura digamos, o patrimonio inmaterial sobre o monte nunha comunidade de montes co manexo do territorio, como podemos aprender deso, e que está feito interdisciplinarmente entre estudantado de estudos culturais e de enxeñería agrónoma e forestal. Logo, saberes, tamén poñendo foco en plan de os saberes e coñecemento non é algo que pertenza ás institucións de coñecemento, senón que é de todas e de todos, e a xente que está traballando que está moi pegada á práctica de solucionar problemas, manexa-os constantemente e un pouco para reivindicar eso, e despois ven a comunidade, no cal nos consideramos, bueno, imos, digamos, visibilizándonos aquí para poder vernos mutuamente e pensar, a min pareceme importante ensinar como aprender desde un punto de vista en contacto ca natureza, por exemplo, e como ensinar como o meu alumnado de magisterio pode aprender isto. Entonces, quen está actuando en isto e que podería axudarlles a eso, non? E así, digamos, é unha cuestión de intentar crear sinerxias. Ese é un pouco en definitiva, o que intentamos, crear sinerxias e tentar pensar esa relación tan inmediata entre o que necesitamos facer, non? Cales son os problemas que nos empuxan
hoxe en día e o que necesitamos aprender. E volvo un pouco á cuestión esta de como intentar crear relacións e decir, vale, vamos a aprender creando relacións con colectivos de base, permite tamén entrar perspectivas e voces que sistemáticamente foron invisibilizadas e deslegitimadas como portadoras de coñecemento. En plan de, non, aquí quen sabe é o sistema educativo formal e o resto pois será unha opinión. Pero que pasa cando eu, ao mellor, como persoa que se está formando en un ámbito concreto, como cando eu me estaba formando, por exemplo, en Psicoloxía de Educación, participo nun proxecto e teño que aprender a partir dese proxecto, non? Está na miña, digamos, na miña materia, na miña disciplina que teño que aprender, é relevante participar en esa acción. Claro, aí eu non entendo que non é que haxa unha verdade que é a que me dan os libros e o profesorado, sino que hai outras voces da xente que estou participando en directo que tamén tomo como referentes de coñecemento. E iso é a idea de construir esa idea de verdade única, non? Ao final, o fin do proxecto é abrir brecha na forma de educación menos interesante que a educación do formal, pero porque a pesar de ser a menos interesante, é a que chega máis xente, non? E é a que sustenta moita cuestión, non? Entón, eu penso que era un pouco isto que vos quería comentar para ser así un pouco xeral, por nomear un pouco onde formo parte eu como coordinador, teño un pé na Asociación Aboar que intentamos crear proxectos culturais e educativos enraizados no medio rural e poñendo a vida no centro, que estamos nascendo pouco a pouco, hai compañeros aquí tamén, e por outra parte no grupo de investigación que ten práctica, desculpade, en esta forma de facer. E xa, desculpade que me enrollara un pouco e ata aí. Moi ben, David. Pois moitas grazas a todas. E bueno, nada, agora se queredes podemos dar paso a esa rolda de participación, preguntas, conversa, o que vos apeteza un pouco aportar. E nada, eso, a idea era que fosemos levantando a man ou directamente se queredes xa intervir, porque igual tampouco, bueno, igual pode fluir de maneira así máis orgánica, así que eso, se queredes, e eu se non, pois eso, voulles facendo preguntas, pero en principio pois a idea é que as fagades vos. Pues yo, por ejemplo, sí que tenía una pregunta. Y pues en los proyectos como estos de rurales, ¿no? Yo siempre que he estado como en sitios rurales, tanto en Galicia como en Cataluña, no eran sitios antirracistas, eran sitios muy blancos y eran muy heteros también, y eran muy cis. Y bueno, daba igual, o sea, no habían esos pensamientos. Entonces, como yo pregunto como a la ruralidad española blanca si es capaz de exponerse a su blanquitud y escuchar a nuestras compañeras que nos proponen otras cosas y dejar unos privilegios. Digo, si somos capaz. Y eso es lo que yo pregunto, es una pregunta que hay que hacerse. Kilian, dalle. Sí, gracias, Paula. Bueno, quería agradecer e parabenizar tanto as de Autonomía e as persoas que intervinieron por estas xornadas. Por este webinar pareceme ultra interesante e ultra necesario. Quería preguntarlle a Ángeli, porque, bueno,
agora mesmo estou vivindo no Quebec e aquí tive a oportunidade de estar nun grupo de autoaprendizaxe e de debate sobre como decolonizar a universidade, ¿no? Aquí, ademais digamos, dos eixos coloniais que temos en Europa, hai outro máis, ¿no? Que aquí hai unha sociedade montada no territorio de outras persoas que estaban antes, ¿no? Que son os povos autóctonos, as primeiras nacións e que son sistemáticamente marginalizadas polo racismo sistémico e institucional que sigue existindo. Eu me preguntaba si Ángeles, no voso proxecto, se tiñedes algunhas liñas sobre como decolonizar a universidade, neste caso en Galicia, ¿no? Ti que coñeces ben a universidade e estás empapada de toda esta corrente de antirracista e decolonial e controlas máis que ninguén que o coñeza, gustaría saber a túa visión sobre isto. Gracias, Kilian. No sabía que te me habías ido tan lejos, tío. Joder. ¿Cómo decolonizar la universidad? Es que la universidad es una estructura colonial tan fuerte y tan arraigada. De hecho, creo que eso también lo había escrito por ahí algo. No creo que haya o sea, la decolonialidad no es que haya como una fórmula, ¿sabes? O unas instrucciones omnipotentes y una forma de, en plan, paso a paso esto y lo otro, ¿no? Precisamente yo creo que va a ser, o sea, la universidad va a ser una de las últimas cosas, si en algún momento llega a decolonizarse algo, la universidad va a ser una de las últimas cosas, ¿no? Por esa estructura que tiene tan cerrada, y no solamente desde lo blanco, sino también desde lo cis, desde lo hetero, desde lo, ¿sabes? Lo especista, bueno, desde un montón de vertientes, ¿no? Creo que la única forma que sería pues que empiecen a entrar personas migras y racializadas en estos espacios sería un primer paso, ¿no? Pero yo por lo menos en toda mi vida y llevo de estudiando desde primaria aquí, pues solamente tenía un profesor racializado, entonces, y migra. Entonces creo que no es algo que se pueda tener en cuenta a corto plazo. Sí que hay un artículo que se llama Decolonizando la Universidad, no me acuerdo dónde está, pero me parece que lo encontré en Dialnet. Hay algo escrito ya, pero siempre puedes mirar también a Ochi Curiel, que ella también es profesora de universidad, es mujer negra, lesbiana, caribeña, y seguramente ahí también te pueden dar más claves. Gracias. Bueno, eu facendo un humildísimo intento de resposta, non de resposta, sino de reflexionar un pouco co que lanza Jara. Claro, é moi difícil pensar si somos capaces de expoñernos aos privilexios e recoñecelos e deixar espacio, porque falar deso agora mismo sería un pouco banal. A cuestión é que hai que facelo. Non tanto responder se somos capaces de facelo, sino facelo. Sin dúbida hai moitísima fragilidade. É bastante evidente que hai moita fragilidade, pero tamén se mezclan moitas cousas. Eu aquí hai dúas cousas que nesto me parecen relevantes se lle cadran. Por unha parte, que o medio rural, polo menos no caso gallego, tamén é unha periferia. No sentido, por exemplo, resulta un asinal a vaga eólica que ocupa territorios e lares sin pararse a mirar que está pasando ca vida desas persoas, non? O sea, eso é unha cuestión de que son territorios periféricos dentro do sistema e son territorios que sufren un efecto de colonización, non? Eso, evidentemente, o que debería facer é crear alianzas con outras periferias sistémicas, sin dúbida. Debería empuxar a crear alianzas con outras periferias. Pero, si lle cadra, parte da fragilidade ten que ver, non sei, estou teorizando un pouco, estou facendo hipótesis que ao mellor nos valen. Parte desa fragilidade ten que ver con unha posición identitaria ruralista ás veces, non? De sentirse
agraviada por determinada cuestión e entón, en plan, como me dice a min que estou en determinada posición de dominación cando estou sufrindo o feito de que me poñan ao mellor un eólico diante da casa e que estou padecendo a falta de transportes, etc. Eu non estou en ningún momento dicindo que isto é lóxico, estou dicindo que pode ser algo que ocurra. Xusto non é, evidentemente, ser periferias debería levarnos a pensar lugares de alianza con outras periferias, poñernos diante digamos, das nosas fragilidades, non? Das fragilidades heteros, das fragilidades blancas, sobre todo, non? Probablemente. E outra cousa que a min quero compartir, porque é algo que empecé a pensar últimamente, é que lle exixe o hexemónico ao medio rural, porque teño a sensación de que lle exixe un lugar de esencia, ¿no? De esencia cultural, no cal, no discurso público, o medio rural non pode recoñecerse como diverso, ou non é tanto que non pode recoñecerse como diverso, cultural, de orientación sexual, etc., sino que non lle interesa o discurso xeralista que o medio rural sexa desa forma, porque é dunha forma moi etnocéntrica o lugar onde pensa a súa esencia nacional. Isto é unha hipótesis, algo que me está inquietando últimamente, non sei hasta que punto é real ou non, pero sí que é como aos debuxos que se fan, os cuestións que se din do medio rural teñen moitas veces que ver con esencias nacionalistas, etnocéntricas, no? De este o lugar onde guardamos as cousiñas que non queremos perder e ao mellor si empezamos a ver que realmente é un lugar diverso, caésenos o noso orgullo etnocéntrico. Non sei, pode ser que sexan cousas que están afectando por incluir no debate, pero sen dúbida non é tanto preguntar se podemos facelo, sino que temos que facelo, hai que forzarse a facelo e a incluir. Nada, hola, perdón. Eu nada, xa por unha banda, non, pois a agradecervos a todos os aportes e demais, e sobre todo pareceme como moi interesante pois o que aportou a Jara, non? Porque eu creo que realmente nos o que temos que facer é unha postura de aceptar que somos privilegiadas, simplemente que ahora teñamos aquí, mirade quen estamos, non? Que espazos ocupamos as persoas blancas, que espazos ocupamos as persoas heteros, que espazos ocupamos, non? Calquer tipo pois, de privilexio que nos leva, independentemente de que eu habito rural, independentemente de que eu viva no rural, non sigo sendo unha persoa privilexiada blanca. E cis, que tampouco se me olvida, non? Entón, claro, realmente pareceme como moi interesante a tua cuestión, porque se non partimos desde aí, se non partimos non de escoitar, de revisar e de cuestionar constantemente, non? Eu, por exemplo, pois, eu que sei, falando con Anjo, falando con outras colegas que están noutro tipo de colectivos que se atravesan outras violencias que a mí nunca me atravesaron, descubreste cada día máis privilexiada, se cabe, non? Escoitas, conversas, máis privilexio aparece. Así que empezas a rascar unha capa, tes 40 capas máis, non? E creo que realmente no rural non podemos cambiar absolutamente nada se non partimos de lernos, vernos e sobre todo de ter as orellas abertas. Estamos como moi acostumadas tamén, non? Desde esa lógica pois, de poder, desde esa lógica dunha supremacía brutal, non? A estar sempre como no cumio dunha cúspide, dunha pirámide, no que non escoita, non estamos acostumadas a falar, a ocupar espazos, a non ceder, non? E sobre todo tamén desde unha lógica, pois, lógica de pensamento únicamente, non? Tamén sempre moi acostumadas a non atravesar co corpo outras violencias, a non poñer o corpo cando outras persoas o precisan, non? E tamén, sobre todo, desde unha lógica, pois iso, moi racional, non? Non sabemos experimentar, non sabemos atravesar outras realidades. Eu creo que o cambio rural non tamén vai a partir desde aí. Cando sepamos atravesar e experimentar, poderemos, pois quizáis, non? Chegar a un pouco de revisarnos, non? A día de hoxe, pois sí, podemos dicir que estamos nunha periferia, pero é que para nada é equitativa, non? Como o resto todo de violencias que están atravesando outras compas, noutras realidades, noutros movimentos, non? E noutros procesos vivenciais, non? No que ao final, vale, por habitar ou por vivir o rural, podes atacar un pouco quen son, non? Pero en ningún momento me sinto atacada, incluso na miña identidade, e eu isto falo como eu, non? E claro, como noutras realidades que isto non sucede, é unha violencia generalizada e unha violencia estructural. Nada, eu creo que o debate é como pois moi profundo, non? Que hai que revisalo desde xa, é igual que pasa nas áreas rurais, non? Como en calquera outra.
que hoxe, bueno, que nos trae a cuestión medioambiental, pero ao final sabemos non que somos persoas, que cada unha ten a súa bagaxe e a súa experiencia histórica, que ao final pues, tamén falamos desde quen somos, non? E desde a nosa raíz que tampouco pode como esquecerse nin disiparse, non? Nin nun colectivo, nin nunha realidade, bueno, máis superflua, non? Sí, a min a verdade é que a túa pregunta, Jara, como que tamén me fai así, bueno, reflexionar moito, tamén, bueno, a testemunha de Angie, é verdade que eu tamén, pois eso, habito e convivo no meu día a día, pois con persoas blancas, persoas non racializadas, eu vivo nun territorio rural, pero é verdade que ao meu arredor, bueno, vivo nunha aldea na que tampouco hai xente, entonces tampouco, pero claro, eu pregúntome como realmente se pode facer isto, porque eu como podo disociarme do meu privilexio blanco, cis, hetero e intentar realmente pois ter esa perspectiva de ampliar, bueno, que o sea, como que me peta bastante a cabeza nese sentido, non? Ou me explota bastante a cabeza porque me custa atopar como unha solución dende a praxe, máis alá de estar teorizando ou de estar dicindo, porque eu digo, bueno, pois aquí é que somos as persoas que habitan este territorio, por exemplo, onde eu vivo, pois a maioría son xente blanca e eso, e non sei como que, bueno, non sei, agradezo a pregunta porque me xenera así como moita reflexión e moitas ganas como de cuestionarme dende aquí, dende estos espazos, como podemos crear ao final territorios máis diversos e como podemos pois cuestionarnos esos privilexios, non? Que ao final nos poñemos como nunha tesitura de nos vimos a rural como persoas deconstruídas, como persoas que queren como, pois eso, buscar e construir outra forma de vivir, de habitar máis comunitaria, pero hai moitas cousas que nos deixamos, non? Que non temos en conta, hai moita, bueno, eso, que gracias pola aporte. Sí, un poquito para aportar también esto que puso Jara sobre la mesa así tan rápido, que no me esperaba yo estar tan rápida en el tema, pero me encanta. Creo que es algo que muchas personas que nos atraviesan diferentes opresiones, ¿no? Hemos venido notando a lo largo del tiempo, ¿no? Me acuerdo hace unos meses que di un taller para unos chicos que venían de diferentes partes de África subsahariana. Y me decían, claro, es que a mí me gustaría tener una casa en el campo y trabajar el campo y tal, pero aquí pues no me dejan, ¿no? Y es la verdad, o sea, está bien, es legítima y real las opresiones que sufre Hola, Mari Carmen, dime. el rural, pero también es cierto que las personas migras y racializadas que viven que están condenadas de cierta forma a vivir ¿cómo se dice?, en lo urbano, ¿no? A sostener esa máquina capitalista en lo urbano, no están teniendo ese derecho, ¿no? De irse a esos lugares, de poder mantener proyectos en esos lugares, y tampoco las entidades que trabajan a favor del rural están teniendo en cuenta a estas personas más allá de ser personas a lo mejor temporeras, ¿no? Jara, avanti, cando que... Hola, si se me escoita. Si se te escoita. Creo que está silenciada, non sei. No, pues nada, que está Nuria aí. Ah, Nuria, perdoa, que querías falar. Bueno. Es que bueno, escoito un pouco mal, pero a conexión é pésima. Non sei se se me escoita a min. Moi ben non, a verdade. No.
pois mellor non falo. Pero bueno, dalle, porque entendémoste, non? Aínda que eu creo que sí que te entendemos, ti dalle. Se non te entendemos, preguntámosche. Vale, pois eu quería decir que bueno, eu vivo no rural, un rural cada vez máis urbano, pero bueno, como a miña existencia é bastante rural desde sempre, e creo que como é super perigoso, no, este rollo de que vivimos na periferia, que somos unha outra edade, ou que somos unha colonia, non? É como un concepto que está como super de moda. Ahora Galicia é unha colonia e o rural é unha colonia dentro de outra colonia, e así tempo. A mí parece super perigoso utilizar estes conceptos e bueno, creo que se non saímos de usar esos conceptos, efectivamente estamos tirando dunha facilidade moi forte e que é imposible que os espacios que habitamos non sexan hostis para as persoas migrantes e racializadas. Creo tamén que é perigoso vernos nun eterno vitimismo equiparable a realidades moi jodidas que viven outras persoas. Creo que ás veces o vitimismo é moi cómodo. É certo que vivimos opresións, é certo que estamos nunha situación de certa marginalidade, pero vivir nun vitimismo no que nos comparamos con peña que tenga a súa vida moi jodida está moi feo. E creo que é super injusto e que centrando nese vitimismo nos vamos a revisar, non vamos a revisar nunca os privilegios que temos, nos vamos a centrar no que nos oprime a nós e non no que nos oprimimos a outras persoas. Entón creo que a primeira fase é asumirnos como que somos unha colonia e que sí que nos beneficiamos de unha cultura moi colonia, a pesar de vivir no rural. Dios, fastídiame porque eu a verdad que non fun capaz de seguirte todo o tempo e creo que estabas portando cousas super interesantes. Non sei se as demais a podesteis escoitar ben, pero eso, moitas grazas, Nuria. A min houve unha parte que non fun capaz de seguir. Está Vicky e Lorena. Non sei a que levantou antes a man Vicky, por exemplo, e despois Lorena. Sí, hola. Hola, Vicky. Gracias por este espacio. Eu quería decir que tamén na línea aquí de Nuria e das outras compas, que é como moi perigoso, non, esa comparación entre a colonia, porque se falamos realmente do término de colonia en Aviala e demais, é todo o proceso que foi de xenocidio, de esclavización, e todo ese proceso violento durante séculos e tal, pois é que é diferente, non? Porque unha cousa é ter opresións na periferia neste territorio e outra, pois os procesos esos de xenocidio grandes de millóns e millóns de persoas. E tamén, claro, é que eu crecín no rural galego. Unha cousa é iso, que haya presións no rural, e outra que non é incompatible con cometer opresións, non? Que non é incompatible con que eu sufrira durante toda a miña infancia e adolescencia todas esas racistadas e demais dentro de xente branca do rural. Entón, que creo que ás veces temos que ter cuidado, sobre todo cos términos ou como falamos dos privilexios e tal, porque pode ser, pois tamén ás veces incluso doloroso para persoas que viveron pois certas experiencias, non? Cando ves esas comparacións. Entón, que parte do todo o tema de analizarse, de traballar todos os privilexios e tamén ter cuidado con non sei, con esas comparacións. Moitas grazas, Vicky. Lorena. Vale, hola.
Hola, lo siento por la máquina que acaba de empezar a sonar. Justo ahora. Nada, yo solamente retomando las últimas dos participaciones, creo que también es importante para el rural, tanto galego como en general de cualquier tipo de ruralidad, sí tomar en cuenta que la conceptualización o los conceptos que se usan y de la forma en que se habla es re importante para realmente atacar los problemas como son, ¿no? O sea, creo que llamar los problemas específicos del rural galego una colonización hace que se conceptualice mal el problema, por lo tanto se ataque de forma que no va a solucionar los problemas porque no es una colonización, ¿no? O sea, no te va a permitir dimensionar el problema como es, sino como tú piensas que es o como tú crees que es el concepto que entra, ¿no? En esa dinámica social. Entonces tal vez estaría bien buscar otro tipo de conceptos para dimensionar cada situación en sus formas y poder atacar cada problema de la raíz que se pueda hacer, ¿no? Eso por una parte, y también creo con lo que comentaba Jara y con lo que se ha estado comentando, que es complicado que la ruralidad galega pueda, esto lo hablo un poco sin mucho conocimiento, ¿no? O sea, yo hablo un poco como del conocimiento que tengo tanto en Galicia como de España en general, que veo un éxodo de gente bastante joven que quiere volver al rural como para volver a poblarlo y volver a reconectar con esa parte del país, pero que pues claramente lo que decía un poco Angie es eso, ¿no? Como quién puede costear y de qué forma se puede costear, tanto a nivel tanto económico como social, como político, como de documentos y todo, vivir en esos espacios, ¿no? O sea, creo que intrínsecamente el rural tiene cierto grado de segregación, por decirlo así, porque son pocas las personas que pueden realmente acercarse a comprar una casa en el rural o a comprar un terreno y ponerlo de forma digna y ponerlo de forma que se viva bien, ¿no? Es verdad que la gente racializada e inmigrante, pues lo que tenemos como opción es tal vez simplemente trabajar ahí para otra persona durante un tiempo, pero no poder habitar ese espacio, ¿no? Y si se habita, creo que también es verdad que se viven muchas violencias por parte de gente que no está acostumbrada a ver gente de otra racialidad o de otra cultura o de otra situación, ahí entonces se siente un rechazo, ¿no? O no un rechazo, pero sí una diferenciación, ¿no? Como de, tú no eres tan de aquí, ¿no? No lo sé. Entonces creo que eso es una de las cosas como muy importantes que el rural tiene que tomar en cuenta para también pues lograr realmente unir fuerzas y cambiar esa realidad para bien para todas las personas involucradas o que quieran estar involucradas en eso. Y gracias. Vale. Eu non sei levantar a man, sinto moito, non levo como Dalle, David. levantar a man, sí. Jo, que me parece moi interesante o que estás aportando no sentido da deconstrucción da linguaxe, non? E dos términos utilizados e que eu, pois, probablemente erróneamente utilicei antes, non? Que non é unha cuestión tamén ao mellor de recurrir a términos que teñamos no caixón, sino de ver, vale, de que estamos falando, non? Que é o que está pasando para non caer en esas comparacións que evidentemente son absurdas. E eu un pouco tomando a inquedanza de Paula antes de como se fai esa deconstrucción, non? Simplemente, pois, basicamente, a través da experiencia de outras persoas. O sea, a nosa experiencia é limitada. É unha cuestión de eu, o que polo menos creo que é importante acercarnos ao diálogo e de aí intentar crear comunidades diversas que teñan alianzas de diferentes persoas que sufren diferentes opresións, non? Un pouco nese sentido. Non sei se para vos pode ter sentido isto, non? Porque a nivel de que, por exemplo, a cuestión que falaba ahora Lorena da dificultade para moverse ao rural, Lorena falou de dúas cousas, non? Unha cuestión máis económica que ten que ver con que non se facilita vivir no medio rural para ocupalo e para poñer a vida no centro, e outra parte é unha cuestión máis de non aceptación da diversidade na propia comunidade, non? Iso trátase de formas diferentes, porque unha cuestión ten moito que ver, por exemplo, con cuestións de
opresións de clase que históricamente tamén vive o medio rural, no sentido de non proveer de servizos, non prestar atención ao que di, etc. E outro ten que ver co rexeitamento que pode haber a diversidade nas propias comunidades rurais, non? Entón a cuestión ao mellor é pensar como crear comunidades diversas e abertas ao diálogo, non? Porque evidentemente necesitamos da experiencia das outras persoas para aprender. Non sei se para vos ten sentido que estou dicindo, o sea, por aportar a reflexión. Bueno, no levanté la mano, pero yo agradezco mucho las aportaciones de las compas y me encanta estar hablando sobre este tema porque lleva mucho tiempo queriendo hablar sobre esto así con gente que también habita estos espacios, ¿no? Y qué guay podernos encontrar y crear así en colectividad. También quería invitar un poco como a esto de... está genial lo de crear espacios diversos, ¿no? Pero yo creo que hasta ahora lo que se ha intentado en el Estado español o en Galicia misma es crear espacios diversos y no ha funcionado. ¿Por qué? Porque no son espacios antirracistas, no son espacios antitránsfobos, no son espacios anticapacitistas, ¿no? Entonces sí que creo que hay una necesidad de llamar las cosas por su nombre, porque si no se pierden, ¿no? Y me da miedo, y muchas veces nos da miedo, ir como a ese rollo revista de Benetton, ¿no? En plan, el tokenismo, ¿no? La instrumentalización, en plan, vamos a hacer esto variado y al final no se está creando una comunidad, ¿no? Que es lo que se quiere o lo que al menos se supone que debería ser, ¿no? Entonces, para mí es importante eso, llamar las comunidades que quieren ser antirracistas, que quieren ser transinclusivas o antitransfobas, mejor dicho, que quieren ser anticapacitistas, antigordofobas, bueno, aquí todo este cúmulo de cositas, ¿no? Y nada, hasta aquí. Alguén máis que queira intervir? Eu un pouco, bueno, na liña que ao final estábamos aí como, bueno, eu ás veces como que me estaba cuestionando si nos estábamos desviando un pouco do tema da crise ecosocial e non sei tal, e ao final é como, no, realmente está guai como que xurdan estos debates, que xurdan estos espazos, como decías agora ti, Angie, eu a verdade é que me vou como con un montón de cousas para plantexarme, porque eso, a veces como cando te centras cando te centras ou cando a túa vida xira en torno pois a tratar de vivir dende outro lugar menos privilexiado. Eu, por exemplo, recoñezo a nivel personal que me enfoquei moito en vivir dende un aspecto menos anticapitalista, dende un lugar no que si fora consciente de certos privilexios e si fora capaz eu de algún xeito reducirme os meus privilexios, non sei se me explico ben, non? Bueno, pues de cara ao que consumo, a como vivo no meu día a día, a que uso fago da enerxía, que tipo de... ¿no? Todo isto como que o empecé a ter moi presente, non? Como nesa visión máis ampla de facer, de poñer a vida no centro e de vivir dende un lugar máis deconstruído e máis, non sei. E a verdade é que eso, que me dou conta precisamente que sí que hai cousas fundamentais que moitas veces pois tampouco, bueno, que eso, que os privilexios ao final atravesante ata tal punto que non hai que non hai ás veces pois como esa capacidade para ver máis alá, non? Entonces, bueno, en ese sentido, moitas grazas por crear como este espazo, este momento así de diálogo, e a verdade que eso, que estaría guai como mellor de aquí, deste momento, deste espazo tamén, que xurdise como a posibilidade
de algún xeito de seguir como reflexionando sobre isto, non? Sobre o ámbito rural, a decolonialidade, o sea, buscar esta diversidade dentro da ruralidade. Non sei se vos ocorre como de algún xeito seguir tecendo este fío de algunha maneira que poidamos, pois, non sei, dende os activismo, dende a xente que vivimos no rural e estamos nesta tala, bueno, non sei, como se vos ocorre algunha maneira como de artellar algún tipo de acción, movimento ou algo que poidamos de algún xeito, non sei, compartir, porque sí que me parece o mellor interesante. E, bueno, por outra banda, eu o mellor quería vos lanzar así como algunha preguntiña ás tres, xa que sí que me quedaron como ganas, non? Porque, bueno, dentro dos vosos proxectos hai como moitos eixos de transformación a moitos niveis, non? E sobre todo, bueno, eu quería o mellor preguntarvos un pouco, pero agora xa non queda igual como moito tempo, un pouco para que profundizáramos pois no caso de Carme, que para min pois Nenea pareceme que un espazo no que o xogo, cando normalmente as crianzas moitas veces se lle priva, non, de eso, pois o xogo é a parte, bueno, é o que poñen no centro, non? E como as crianzas se desenvolven a través do xogo, e pareceme moi interesante porque ademais van adquirindo un montón de ferramentas, un montón de recursos, e non sei, Carmen, se por exemplo nos podes falar un pouco máis de como vinculades o xogo á natureza para o desarrollo das crianzas, para un pouco tamén facelas máis conscientes, non? Do entorno no que viven, de como coidar a terra, non? Que eu, bueno, cando estiven ali, a verdade é que vin esa sensibilidade en crianzas de 2 anos, non? Cando a veces é como difícil. Entón, bueno, se nos podes aí compartir un pouco. Desculpade porque teño problemas de conexión aquí no rural. Vale, se non... consigo terminar o que vou a dicir, senón xa me decides, pero probablemente se me corte. Intentarei que isto funcione o mellor posible. Invoco a Pachamama para que me escoite e me dé aí 10 minutiños. Bueno, defendo o xogo libre na natureza. Bueno, teño varios argumentos a favor. Hai moitísimos, escollerei algún deles para poder darlle o peso que necesita ou que merece, non? E que está realmente, parece que nun segundo lugar en moitas das escolas, ou que parece que cando os nenos entran na educación primaria, o xogo desaparece das súas vidas, non? E seguimos sendo nenos e seguimos xogando, os adultos tamén o facemos dunha maneira ou doutra, non? Digamos que o xogo, ademais de ser un dereito fundamental da infancia, é a súa actividade principal. O primeiro que fai un bebé é xogar e descubrir o mundo a través do xogo. De feito, di Stuart Brown, que non sei se coñecedes, pero é o fundador da National Institute for Play de Estados Unidos, que o oposto ao xogo non é o traballo, senón a depresión. Non xogamos para aprender, pero sabemos que mentras xogamos aprendemos. Os nenos e as nenas, mentras xogan, van resolvendo os problemas que a eles lles parecen importantes e que corresponden coas súas preocupacións vitais, como poden ser sobre as leis da natureza, a xeometría, o cálculo. Digamos que a través dos xogos os nenos e as nenas van resolvendo as preocupacións das súas vidas e satisfacendo todos os seus desexos. E van tamén reflexando os seus descubrimentos, non? E incitándos á exploración, a descubrir, a interpelarse, a facerse cuestións, non? Tamén o xogo é unha ferramenta moi importante para eles porque lles permite practicar accións no xogo antes de facelas na realidade, non? Entón, de alguma maneira, crean situacións paralelas ou realidades paralelas, ensayan accións, actitudes, roles, comportamentos, algúns impensables na vida real, pero que os poñen en práctica antes, non? Entón, digamos que dun xeito ou outro os prepara para a vida, non? É unha práctica que fan na infancia que os convirte logo nuns adultos con unha serie de prácticas feitas que se non as fan na infancia as van a ter que facer de adultos ou non as van a facer, pero que xa teñen un longo recorrido, non? Tamén, a través do xogo, poñen a proba as consecuencias dos nosos actos e danse conta de que son irreversibles, conéctaos co mundo interior, co que levan dentro, aprenden quenes son eles
quenes son os demais e como é o mundo que os rodea, non? E permítenlles crear aquilo que se propoñen, aquilo que teñen na súa mente, e como o fan, non? Tamén desde o xogo é como as crianzas se fan conscientes da importancia de respetar e de ser respetados na súa liberdade, non? Aprenden a tomar as súas decisións, a resolver problemas, a crear e respetar normas nos xogos, a relacionarse cos demais. Digamos que a liberdade existe se hai opcións reais nas que elexir. De aquí o xogo libre na natureza, no que poden escoller a que xogar e a que non, a ter diferentes opcións, e todo isto sin ter un material preparado por medio. Digamos que a natureza é un escenario xa preparado para eles, non? Entón, neste xogo libre que se dá de xeito natural, hai riscos, por suposto, hai riscos positivos e saudables, non? Porque se poden exercitar e aprender sobre estes riscos, sobre as forzas, sobre coñecer o seu propio corpo, os límites. Van experimentando tamén que significa o medo, a seguridade, e de alguma maneira lles vai permitir que sexan eles mesmos e elas as que teñan coñecemento das súas propias capacidades, non? Sin interferir o medo adulto, non? Entón, digamos que teñen medo, teñen dereito a vivir os propios medos, non os medos das persoas adultas. Ese coidado que te vas a caer, non? Teñen dereito a vivir e a experimentar o seu propio medo a través da construción da súa personalidade e da súa seguridade a través de probar o corpo. Cando eu me subo a unha árbore onde me apoio, hai unha rama seca, pode partir, se uso unha ferramenta, por exemplo, se uso un pelador de patacas para pelar un pau, como teño que agarrar, como non, se o agarro así pode llegar a alguén, respetar a burbulla de seguridade, non? Todo este tipo de cousas que van, de alguna maneira, sentindos no seu propio corpo e digamos que van construindo o seu propio radar, sin ter un adulto que o vaya facendo por eles. Por qué? Porque cando non este ese adulto presente, se é o seu radar, non vai haber perigo, porque xa ten el o seu propio no corpo, non? Entón é moi importante o acompañamento que se fai neste sentido para non establecer ningún perigo para eles, non? Entón, non se trata tanto de que asuman riscos, senón de que tomen decisións que os coleva a manexar estes riscos. É dicir, todos os nenos e nenas que poidan ter estas prácticas na infancia vanse convertir en adultos capaces de manexar, non os riscos. Si non, vámoslo ter que facer de adultos, e a veces é un pouco complicado, non? A nivel de coidados, en Enea facemos duplas de nenos e nenas que se axudan, pois se axudan a vestir, se axudan a poñer a mesa, nos talleres de cociña preparan comida para os demais, cando alguén necesita pois algo da súa mochila e non alcanza porque é máis pequeniño, aquel que é máis alto lle axuda a collelo, non? Por exemplo, nos cando nos imos de ruta, que nos imos de ruta todos os mércores por bosques que coñecemos e outros que non coñecemos tanto, fomentamos o espírito montañeiro dos nenos e nenas, onde saen os coidados e esta axuda de forma natural, non? E tamén nestes camiños van xurdindo dificultades entre eles que van axudando a solventar, non? E de xeito natural. Pola nosa parte, admiramos e aprendemos o mundo natural, intentamos tamén desmontar certos prexuizos que hai respecto a diferentes animais e plantas. Entón, nos camiñamos como fan as manadas dos lobos. Non sei se coñeces como camiñan, pero o lobo líder vai sempre detrás, que é o que coida da manada por detrás, de que non veña ningún depredador ás costas, e os lobos anciáns e as lobas anciáns e as crías, e tamén as embarazadas, van na parte principal, marcando o ritmo, e as crías no centro, protegidas. Entón, nos decidimos quen abre, quen pecha o grupo, por parellas e con unha de nós. Entón, quen abre vai elixindo o camiño polo que vimos ir, coida que os demais veñan detrás e os sigan, e o que queda detrás, e que pecha o grupo, coida que ninguén se desvíe do camiño, non? O mesmo, tamén, nós en Enea temos moi presente que os nenos e nenas coñezan que todo o que ven na súa mochila, igual que ven, se volva para a casa, non? Para facernos tamén conscientes do uso dos residuos, non? Que xeramos como persoas, evitando tamén o uso de plásticos, sobre todo, usando envases reutilizables, non? Tamén agora en Enea incorporamos unha composteira na que vamos vendo o proceso de como se descompoñen os diferentes residuos orgánicos e logo aproveitamos para levar a nosa horta, ou máis que horta estamos practicando a agricultura sintrópica, non sei se coñeces este termo, pero demoslle tamén unha volta, que bueno, é unha visión de Ernst Gost, que nos en Enea pasamos 6 horas diarias da nosa vida
creando un constante impacto no medio, de alguma maneira que as nosas pisadas xa estamos creando a nosa pegada, por mínima que sexa. Entón, a nosa aportación, xa que temos unha zona central que sí é verdade que pisamos moito, hai outras zonas que non, entón intentamos aportar a esas outras zonas, creando claros de luz nese bosque, e facendo tamén niños sintrópicos, onde imos introducindo diferente información de biodiversidade a través de sementes ou fungos, vamos creando eses nidos. Carmen, perdoa por, bueno, que faltan así como 4 minutiños, era por Sí. si, non sei se te vas a estender moito Non, máis, xa iba non a te quería rematar. cortar, pero... Non iba a rematar xa con isto. Vale, perdoa. No. Nada, que estamos creando estes niños sintrópicos co fin de amortizar, digamos, esta pegada que estamos facendo no medio, porque solo con pisar estamos deixando a nosa pegada, non? Con isto xa remato. Vale, moitísimas grazas. A verdad que é super interesante e sobre todo vivilo e ver como as crianzas eso van aí pois aprendendo a través do xogo dunha maneira como super, bueno, super bonita. E, bueno, xa nos quedan aí Angie para facer as últimas intervencións. Un segundito solo, envié en el chat una librería afrocentrada que se llama United Minds, que ahí puedes encontrar un montón de libros relacionados con el antirracismo, panafricanismo, bueno, un montón de contenido, ¿no? Y también los otros libros que mencioné al principio de esta sesión están ahí en los enlaces que os dejé, ¿vale? Vale, moitas grazas. Queredes facer así algunha aportación máis antes de pechar? Se nos queda igual... Acabo, mentres Carmen nos falaba da pedagogía do risco, pareceume, non sei se é interesante tamén unilo co que Angie nos falaba xa no inicio da incomodidade, non? E se lle cadra a pedagogía da incomodidade. Ser capaces de arriscarnos tamén desde un punto de vista emocional, de enfrentarnos á fragilidade, etc. Se lle cadra son cousas que están vinculadas, non? Esa pedagogía do risco máis físico e da exploración, ca exploración desas cousas que nos expoñen as fragilidades. Por traelo un pouco ao discurso, ao debate que tiñamos antes, non? Se lle cadra interesante. Bien hai unha posible unión. Esto no sé si me perdí, ¿era una pregunta para mí? No, pero sí que igual é interesante o que pensas. Quero dicir, sí que creo que se lle cadra eres que máis pode aportar nesto, non? O sea, como esa pedagogía do risco é fundamental para aprender dunha forma realista, no sentido de Nenea, por exemplo, e como se lle cadra unha exposición tamén a incomodarnos, como decías ti inicialmente, tamén incomodarnos e provocarnos tamén é necesario para aprender e para traspasar eses privilexios, non? Y cometer errores. Sí, yo creo que muchas veces es ese miedo o esa culpa, ¿no?, que se suele tener por detrás, que también va muy vinculada desde mi punto de vista con esa tradición o antepasado, cultura tan enraizada en el catolicismo, ¿no? Esa perspectiva que hay ahí, esa forma que hay desde la cultura que tenemos de tener esa culpa, ese rencor, ¿no? En vez de cogerlo, transformarlo, reparar, que también es importante, ¿no? A la otra persona, colectivo, comunidad, lo que sea. Y también esa parte de las niñas interiores, ¿no? Que de cierta forma todos tenemos nuestro niño, niña interior y está ahí, ¿no? Y cómo gestionar esas emociones. A mí con lo de Carmen me resonaba mucho, acabo de terminar una formación que se llama Transformación Positiva de Conflictos a través del arte y el juego, de una asociación que se llama Otra Escuela y que también trabaja con eutonía, por cierto.
y ellas son profes migras, racializadas, que dan esa perspectiva del juego, del arte, de cómo transformar de forma positiva los conflictos, y también una perspectiva antirracista y decolonial, ¿no? en este curso que hicimos. Y me resonaba mucho con lo con lo que estaba contando Carmen, ¿no? De cómo cuidar a esas infancias, pero también cómo cuidar a nuestras propias infancias que tenemos, que llevamos con nosotras. Moitas grazas, Angie. Bueno, pois non sei se alguén quere xa aportar así, facer o último aporte antes de despedirnos. Vale, pois, bueno, moitísimas grazas a todas por estar aquí, por haber compartido reflexións tan interesantes e bueno, de seguro que vamos con un montón de cousas pois para, bueno, para seguir pensando, repensándonos. E bueno, que seguimos en conexión, si vos queredes, ahora podemos compartir pois as nosas redes sociais, os nosos contactos, todos os proxectos que estivemos aquí. Se o queredes deixar no chat, tamén podemos, pois eso, de cara a seguir pois creando propostas, pois seguir en contacto, non? E bueno, eso, agradecervos moito. Eu tiña así, bueno, que o mellor podemos terminar como non sei, eu tiña aquí como unha especie de frases que saquei do que era poñer a vida no centro, pero en realidade xa non as vou a ler porque xa é o que estivemos falando todo o tempo, así que nada, si, bueno, non sei, que eso, que moitas grazas por estar aquí e por compartir. E seguimos en contacto. Nos quedamos aí coas... Aquí está pasando pois os contactos por si queredes seguir indagando nos proxectos. Voy a enviarlo con el HTTP porque si no, no se abren los enlaces, me parece. Vale. Ya está. Vale, pois nada, temos por aí os contactos e nada, moitas grazas a todas. Despedímonos. Gracias, compis. Gracias, compas. Gracias. Grazas a todas, a todos, chao.